Ule moi moi ben. Preparan enfariñada, un prato tradicional de Trabada o que se llevó el berrendero homenaje logo da pandemia e para gusto de todos os asistentes. Isto é pois un símbolo de identidade do pobo de Trabada. Enfariñada é un prato típico de Trabada, é un prato que sacou pois moita fame na época da guerra e da posguerra. Era un prato que estaba en todas as mesas dos veciños e das veciñas de Trabada. E para todos aqueles que a quixeran probar. Os ingredientes, fariña, auga e ovos. Cociñase así con un pouco de aceite, vas esmigando un pouquinho para que vaya quedando así como unha masa. Hai xente que lle bota azúcar, hai xente que lle bota nada, outros mel. 20 colaboradores cociñaron desde ben cedo para ter preparadas máis de 1000 racións de enfariñada para comer. E parece que moi ben. Está moi rica. Parece que lle gustou. Moito. Eu son moi fariñanto. Ainda que cada quen ten o seu segredo para facela. O secreto é que leve ben ovos, e auga, e fariña, e facelle unha masa, bueno, unha masa como é debido, que hai que saber facela. E que tal está esta? Está rica, sí.